En 1986, The Legend of Zelda foi un dos primeiros xogos en abrir o que hoxe coñecemos como iso de xogos de mundo aberto. A saga foi xogando con distintas variantes nas súas secuelas, pero hai uns anos expandiu o concepto do original até cotas nunca vistas. Saúdos de Iago Gordillo, isto é Un día un xogo. Hoxe imos perdernos en parapente por Hyrule. Hoxe falamos do The Legend of Zelda Breath of the Wild. Este Zelda tivo un desenvolvemento que se dilatou no tempo. Foi anunciado en 2013, cunha data inicial para 2015 na Wii U e tivo que adiarse ata que rematou sendo o último xogo de Nintendo saído para esta consola o 3 de marzo de 2017. O mesmo día que nace a Nintendo Switch. Sería este Zelda o que lle chaman a Killer App, o xogo vende consolas da Nintendo Switch, xa que para que chegase Mario co seu Odyssey teríamos que esperar uns cantos meses aínda. Do argumento do Zelda imos co básico. Breath of the Wild ponnos outra vez na pel de Link, un protagonista con amnesia que é espertado nun soño de 100 anos por unha voz misteriosa que o guía para derrotar o Calamity Ganon antes de que destrúa o reino de Hyrule. Nos primeiros minutos do xogo comezamos nunha pequena área na que xa vemos que temos unha personaxe que pode correr, escalar, nadar, combater con armas corpo a corpo ou con arco, ademais portamos un escudo. E tras uns 30 a 40 minutos nos que rematamos unhas pequenas tarefas para ir entendendo estes controis e algunhas cousas do mapa, temos acceso a un parapente que nos dá paso ao verdadeiro xogo. Un mundo aberto no que no centro temos un castelo rodeado por unha forza escura agardando a que o liberemos. A partir de aquí, liberdade total. Se queremos, podemos ir directamente. Non será doado, xa que a medida que nos acheguemos ao castelo, a seguridade, representada por unhas extrañas máquinas que botan moito láser, irá increxendo. E trepar polo castelo nestas condicións tan precarias será unha mistura de ter as mellores aptitudes de infiltración dun Metal Gear Solid xunto cas habilidades de trepar dun Shadow of Colossus. E podemos chegar ao interior, a unha sala onde nos esperarán un total de 5 bosses, aos que non podremos levar un toque, convertíndose iso nunha especie de no-hit dun Souls-like. E as nosas armas, pois resulta que non duran eternamente, así que mellor dar volta e explorar o mundo con calma. Isto que vos acabo de contar foron as miñas 2 primeiras horas co xogo, e seguramente non teñen nada que ver co que vivistes vos se o xogáchedes. É neste apartado onde brilla este Zelda. Temos por diante un mundo amplísimo, cun aire de abandono, pero que non chega ao nivel de abandono do Shadow of Colossus, xa que hai sorpresas en case todos os recunchos. E as cousas que descubrimos sentimos que as gañamos nós. Non valiso dos Assassin's Creed, de que subes a unha torre, e veña, aquí se che poñen no mapa as misións que hai nesa zona. Non. Aquí subimos os puntos altos e temos que investigar ao redor cuns prismáticos /tablet mística, e iso, investigamos os puntos de interese que pode haber ao redor e temos que marcarlos no mapa. Puntos de interese como, por exemplo, os templos. Os templos son pequenos espazos a modo de crebacabezas que nos permitirán xogar cunha serie de poderes relacionados con manipular obxectos de metal, crear bloques de xeo, paralizar o tempo, usar bombas. O bo é que moitas veces non hai unha solución única, xa que o xogo invítanos a experimentar con estas físicas dos obxectos. As recompensas de resolver estes templos lévanos a ter melloras de vida ou de resistencia, cousa que tamén fará que podamos acceder a mellores armas e, en definitiva, prepararnos mellor por enfrontamento final no castelo. Polo mapa adiante iremos atopando diversas vilas e personaxes que nos irán dando novas posibilidades e detalles do mundo. Novas accións como cociñar, ir a cabalo ou sacar fotos, por chamar de alguma maneira, formarán parte da lista de cousas a facer. E aquí cando eu, persoalmente, teño un problema. Hai tanto por facer que ás veces pode abafar. E por momentos facerme desconectar do obxectivo ou non ter unha historia que te leve tan da man.
Sí que recupero ese pulso cando aparecen as historias de certas vilas e sobre todo estas que están relacionadas cas 4 bestas sagradas. Estes tramos funcionan como pequenos minicapítulos da historia nas que vemos unhas personaxes ben diversas e que desta vez falan. Sí, falan. Trátase do primeiro Zelda no que temos diálogos e escenas cinematográficas con dobraxe en varios idiomas e iso sí, non esperedes unha turra ao estilo Kojima. Seguramente necesitaríamos facer un mes un xogo para cubrir todas as mini historias que están perdidas por ir adiante neste Breath of the Wild. Pero xa que este xogo tira moito de xogar cas físicas, imos rescatar esta historia que nos achega Darío. Moi boas. Boas, Iago, que tal? Darío Lago é doutor en física, especializado en tecnoloxía cuántica. Tamén pode que coñezades da canle de divulgación en galego O Son das Ideas. E tamén fan deste Breath of the Wild. Gostei moito deste xogo, diría que ata é un dos meus xogos favoritos. Debo dicir, antes de nada, que o único e primeiro Zelda que xoguei. Xa somos dous. Entón, non sei, o mellor iso axuda a que gustase máis del, porque non tiña altas expectativas de ter xogado outros Zeldas. Creo que o que máis me gustou deste xogo, sen ninguna dúbida, é que crea un mundo que anima o que explores sen obrigarse a facelo, porque como a xente que xogou o xogo saberá, despois do tutorial que serán 15, 20 minutos, unha hora ou unha cousa así, podes ir directamente ao malo final do xogo e aínda así ten un mundo que anima que explores, que ten moitísimos detalles, moitísimas misións secundarias, que é moi acolledor en todos os seus recunchos. Unha anécdota que teño mentre estábamos xogando, que creo que é moi representativa disto, era pois iso, estaba un día pois iso, explorando o mundo nunha montaña, era de noite, no fondo nun punto do horizonte de súpeto apareceu unha columna de luz, entón pois wow, unha columna de luz que haber ali, entón pois de súpeto pois iso, entra a curiosidade, vas ali, achegaste, escalas unha montaña ao sitio onde estaba a columna de luz e aparece o deus da montaña, que resulta que é a montura máis poderosa do xogo, e despois vale, como consigo esta montura, e ademais é difícil porque tes que ir con sixilo por detrás para intentar collela. En fin, este é un exemplo de outros máis que podería poñer. É iso, que ten moitos detalles en todos os recunchos do xogo que lle dan vida a ese mundo. Iso, creo que este era un exemplo significativo, pero habería moitísimos máis. E non, aínda non xoguei ao Tears of the Kingdom. Estou agardando a ter un momento para poderlle dedicar o tempo que necesita. Graciñas, Darío. Non te preocupes, que eu ainda estou pendente de rematar este Breath of the Wild, porque creo que estou outra vez no síndrome do momento final dun RPG, chámelle así. É ese momento no que pensas que xa tes o nivel e condicións necesarias para afrontar o desafío final e pechar a historia, pero que queres explorar o resto do mundo para facer todas as tarefas e minixogos secundarios antes de rematalo, como que che dá pena. E con isto hai que dar un xogos a espera. Un saúdo Final Fantasy IX que nos estará escoitando. En fin, que me desvío. O Zelda é un xogo polo demais cunha estética que abraza o cel shading, cores máis planas cunha estética próxima á banda deseñada ou anime, e tamén a banda sonora reforza esa sensación de estar nun mundo onde o tempo parou, con paisaxísticas composicións con base en piano. Como xa repetín varias veces este xogo, o Breath of the Wild ten cousas do Shadow of Colossus, sobre todo no uso do medidor de resistencia e a sensación de ir a cabalo. E tamén se poden ver detalles de outros mundos abertos anteriores como Skyrim. Pero tamén, polo refinamento da proposta, serviu de inspiración para xogos como Halo Infinite, Ghost of Tsushima ou Elden Ring, como recoñeceron algúns dos seus desenvolvedores, ou o Sonic Frontiers, que non lle vin a ninguén recoñecer, pero é un cantazo. Como este xogo inabarcable nun podcast de non máis de 10 minutos, canto levamos? Ben menos de 10 minutos, pois tamén queremos contar algunhas das vosas historias e anécdotas con este xogo nos comentarios tanto do YouTube como Spotify. Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, suscríbete no YouTube e tamén podes axudarnos no Patreon a cambio de aparecernos créditos, a escoller contido e máis recompensas. Mañá, outro xogo.